sea, unha medida máis, e, polo tanto, dirixida a restar capacidade de presión aos traballadores e traballadoras, pois, a hora de negociar e, polo tanto, de defender os seus dereitos laborais e salariais. É unha nova reforma que aumenta a indefensión dos traballadores e traballadoras frente ao empresariado, non? Polo tanto, un paso máis, como decía, nesa contrarreforma que impulsan a gran patronal, a banca, a Alemania, a Europa e a señora Merkel, o Fondo Monetario Internacional, todos eses que as están impulsando e que o goberno aceita e aplica, non? Simplemente se dedica a aceitala e aplicala. Bueno, nos naturalmente no Congreso nos opoñeremos a este tipo de, en fin, de plantexamentos dende a seguridade que son negativos para os traballadores e traballadoras, como acaba de comentar Olalla. E por ir concluindo, hai que decir que o goberno sigue equivocándose. Insiste en contrarreformar, en acabar, en fin, cos estado de benestar, cos dereitos laborais, cos dereitos sociais, en baixar os salarios, etcétera, etcétera, cando en realidade o que tería que facer era reformar, ¿verdad?, o mercado financeiro, poñer en cintura a banca e, de logo, facer unha política económica a favor das persoas e non, dende logo, como está facendo, o servicio dos poderosos. Ben, nos, máis unha vez, pois, estaremos onde temos que estar, estaremos de lado dos intereses de Galiza e da maioría social, daremos a batalla no Congreso e donde haya que dala, non? Seguros de que todo este tipo de medidas o único que fan é levar a unha sociedade, a un calexón absolutamente sin saída, non? E primeiramente é a valoración negativa en base a criticar o goberno, e hai que decelo unha vez máis, por responder a unha necesidade legislativa a través do golpe de decreto, dunha urxencia que nos non llevemos, sobre todo cando son temas que deben tratarse coa suficiente calma e reflexión para efectivamente legislar o máis correctamente posible, pero que con esta urxencia o goberno volve de novo a demostrar a súa dilixencia con os poderes económicos, eso que se chama o mercado e que nos temos denominado máis dunha vez a ditadura do mercado que nestes tempos nos está ou se está impoñendo. Polo tanto, a primeira crítica é a forma en como o goberno fai esta reforma da negociación colectiva e unha crítica a esa supeditación aos poderes económicos e as alternativas que desde a dereita se están a dar, tanto desde a dereita política como desde a patronal. E, por outro lado, pois a valoración é que o Real Decreto o que fai é alonxar a negociación colectiva das partes implicadas, é dicir, traballadores e empresarios, incide nunha recentralización que xa se iniciou no ano 1995 e que o que pretende é facilitar que as empresas se podan desvincular dos convenios provinciais ou dos convenios estatais ou autonómicos se os houber. De maneira que hai materias tremendamente importantes que podan ser acordadas neses convenios de empresa. A única cuestión que pon esta proposta do goberno de decreto é que eses convenios de empresa teñen que estar acordados pola representación sindical da empresa e a patronal. Bueno, o matiz de esa representación sindical é importante matizala, é dicir, a patronal non quería tampouco nin siquiera esa representación. O goberno se van a gloria de que esa é algo que puxo como cuestión importante e que nos temos que decir que eso, si non vai avalado tamén pola conformidade dos representantes sindicais que alcanzaron os acordos dos convenios provinciais, autonómicos ou estatais, non dice absolutamente nada en relación
coa defensa dos dereitos dos traballadores, porque todas e todos sabemos, sobre todo en empresas cativas de traballadores, empresas pequenas, que a veces a representación sindical non é aquela de máis interese para os traballadores. Eso sabémolo moi ben, non? É dicir, que si non hai detrás unha representación sindical representativa a nivel xeral, pode quedar moi coxo esa representación de empresa. Por lo tanto, unha das propostas que nos imos facer para poder votar favorablemente este decreto é que non poida haber ningún convenio de empresa que se poida asinar sin que haxa un acordo, unha conformidade das centrais sindicais representativas que acordaran os convenios provinciais ou autonómicos. Pero o fundamental da proposta que nos imos trasladar ao goberno antes mesmo da convalidación do Real Decreto é algo que desde o punto de vista dunha formación política nacionalista como BNG é fundamental nas relacións laborais e concretamente na negociación colectiva, que é que esa negociación colectiva se faga, como dixen antes, o máis cercana aos traballadores e traballadoras, á parte implicada tamén a patronal, e que vaya na dirección contraria desa recentralización que falaba. E, polo tanto, a alternativa é que esa reforma da negociación colectiva recolla que o convenio autonómico prevalece sobre os convenios do Estado, cuestión que neste momento non é así. O Bloque Nacionalista Galego vai trasladar esta postura ao Goberno para poder falar da nosa posición en relación con este Real Decreto e, sobre todo, con a lei. Ten que haber digamos, un compromiso claro do goberno e se ten que transmitir en sede parlamentar da disposición a modificar o Real Decreto dando prevalencia aos convenios autonómicos sobre os convenios estatais, que é o que neste momento recolle o Real Decreto. Calquer cousa que non vaya nesta dirección, evidentemente, como xa temos manifestado, a posición do Bloque Nacionalista Galego é contraria a este Real Decreto e, polo tanto, se a lei non se modifica nos términos que estamos dicindo, será tamén contraria a esa lei que seguramente se aprobará. Por eso nos parecía importante, porque non é un problema menor o que se traslada nesta reforma de negociación colectiva. Esta reforma incide na reforma laboral que se aprobou hai un ano e que se manifestou por parte da patronal en numerosas ocasións que o que se pretende é unha desregularización da negociación colectiva, tratar de que os convenios colectivos sexan máis de ámbito de empresa que sectoriais, e, sobre todo, que o convenio que condicione aos convenios de empresa sexa o central, o estatal, o que incide, como dixen antes, e pode que sexa moi repetitiva, pero que incide no alonxamento da toma de decisións das partes implicadas. Daí que, se esa negociación se afasta de donde están as partes implicadas, nunca vai a ser aquela que as partes, evidentemente, lles interesa. Por eso que nos seguimos defendendo a necesidade dunha negociación colectiva galega, de que os convenios colectivos máis eficaces serían aqueles, porque nos casos daqueles que hai así o están a demostrar, de ámbito autonómico, e que, polo tanto, calquer posición que non sexa negativa a este Real Decreto pasa por ese recoñecemento, e ese recoñecemento é o que nos vimos exixir ao Goberno que se incorpore a este Real Decreto.